Bueno, non sei, non te presentaron, non? No, vamos. Perfecto. Juan Picos, que é o director da Consejería Forestal de Pontevedra, un gran conocedor do sector non só forestal, senón do sector industrial vinculado ao mundo da madeira en Galicia e fora de Galicia, e tamén parte de Portugal, parece que tamén traballa De parte do estranxeiro, sí. moito por esa parte. Parte tamén parte. Entón, esta charla que poñemos hoxe, unha charla que está dentro dun plan de formación do profesorado. Entón, hai varias charlas que abrimos a vosa participación, porque nos pareceu que a temática era interesante e que vos iba a interesar. Dentro dos institutos formativos vinculados a madeira, o mundo da primeira transformación é un mundo que toca así un poquito en arriba, efectuando o que é o ciclo novo que temos impartido ahora neste centro. Entón, parece non será moi interesante que vos lera para vos que tamén entender interés, os estudios e a charla tamén vos podemos falar o tempo, porque non levamos justamente este traballo que estamos tendo pasado, que vamos a visitar a escola de Pontevedra, levamos os alumnos da Junqueira para que viran ali os traballos de investigación que están debaixo da escola e, portanto, eu visto moito. Bueno, pois, está ben. máis Moi ben, pois nada, benvidos, eu encantado de poder estar aquí hoxe con vos bueno, pois tamén encantado de colaborar tanto con Centro como especialmente con Magariños que bueno, que no fondo é da casa, ¿no? Porque, bueno, pois saliu da escola, colabora con ela todo o que pode e, por tanto, bueno, pois basta que o teña sucedido para que eu xa, o que faga falta, veño por aquí encantado. A idea un pouco de contarvos o que vos pretendía contar hoxe é darvos un pouco de contexto de algunhas cousas que o mellor, bueno, pois non vos cadrou en reflexionar que, bueno, pois eu creo que vos poden ser interesantes, ainda que sea, se vos vades dedicar a algo que ten que ver ca madeira, pois saber como está a madeira no mundo, que pode influir sobre a madeira, porque en algún momento pois vos vai a pasar que aínda que vos pareza que estéis traballando nun contexto moi micro, pois teño un cliente e estamos a preparar un elemento para o cliente, estou traballando nunha empresa, de repente aparecerán cousas que vos inflúan na vosa actividade, aínda que ocurran moi lonxe no mundo. E nunca está de máis, non vamos ter capacidade de modificalo, pero vamos ter capacidade de entendelo. Pasa como a meteoroloxía. Non podemos evitar que chova, pero bueno, podemos levar o paraguas ou saber se temos que abrigarnos ou non abrigarnos. Este é un pouco máis do mesmo. E cando xa fai uns meses, pois moitos clientes hubo que explicarlles que había que subirlles o precio que había pactado sobre os produtos de madeira que tiñan comprado, pois é importante entender o contexto, sobre todo para explicarlo ben, e que non parece que estás dando unha excusa de mal pagador ou que é un problema de que non das feito o traballo. Se realmente hai un motivo, coñecer o contexto vos vai axudar a entender cousas e mesmo, ás veces, hasta anticipar, ¿no? Aquel que alá polo mes de a primavera do ano pasado mercou a madeira por non esperar a recibila no tempo que iba a pedilo, pudo entregar moito produto a tempo e a un precio moito máis asequible que outros que estaban contando con comprar casi día a día. E agora tamén vamos a estar nunha circunstancia parecida. Entón, bueno, a miña idea é xugar un pouco con estas ideas así máis ou menos globales. Xa digo, vos vai parecer que estamos falando de cousas que están moi alochadas, pero ides ver como ao final neste mundo no que estamos pois pode vou falar así en certa confianza e coloquialmente, pode estornudar un chino moi lonxe en pouco tempo temos un problema gordo sin darnos conta, ¿no? Entón isto funciona ahora mismo o mundo é no que vivimos e canto máis información teñamos, moito mellor. Por eso un pouco lle puse aí Liga Mundial, ¿no? Ainda que estemos pensando que xogamos partidos pequenos, estamos nunha liga moito máis grande. E vou vos intentar, bueno, pues describir primeiro como funciona o mundo a este respecto e despois, bueno, que explicou que o ano pasado a madeira estuvera moi cara e mesmo incluso voume atrever casi en tempo real contarvos
algúns escenarios que van xurdir nos próximos días, ou que se están empezando a xurdir, a conta pois, dos últimos 10 días de guerra en Ucrania. Vamos a intentar facer un pouco ese contexto. Bueno, pois para ir quentando motores, pois tiña preparado as primeiras diapositivas, era un pouco un certo xogo con vos, ¿no? Isto, xa coñecedes, un mapa mundial, un mapa mundi, xeográfico, máis ou menos os países están representados en función do seu tamaño, pero hai unha serie de mapas que chamanse cartogramas, que o que facemos... Hola! Moi boas. O que facemos nesos cartogramas é poñer, por exemplo, o tamaño dos países en función de algunha variable. E facemos máis grandes, por exemplo, se quixéramos facer un mapa, un cartograma da poboación mundial, poríamos o mismo plano, o que pasa que, por exemplo, China sería moito máis grande do que sale aquí, e outros países serían moito máis pequenos. Vale, quero xogar con vos para que pensedes se eu deformo este mapa e lle dou ao país o tamaño correspondente á súa producción en termos económicos en produtos de madeira, que mapa quedaría? Que países se farían máis grandes do que son, porque a súa importancia é maior, e que países se farían máis pequenos do que son? Pensade unos segundos. Si un par de despois imos quentando, vale? Sodes quen de imaginar como quedaría o mapa se lle damos a cada país o seu tamaño en producción de madeira? Pois quedaría unha cousa así. Isto é un cartograma no cual cada tamaño do seu país é proporcional á súa producción de madeira. Isto é China. Aquí, o que te vedes aquí, bueno, vese máis ou menos gris, na miña presentación é un color así medio rosa. Isto que se ve máis ou menos gris é a Unión Europa, fundamentalmente. Isto azul é a Europa do leste. Estados Unidos, Canadá, Sudamérica, África, a zona de Indonesia, Malasia, Tailandia, Australia e Nova Zelanda. En canto á producción de produtos de madeira en termos económicos, non sempre o diñeiro igual que a cantidade, porque se produces menos cantidade do produto máis valioso, por tanto, a túa cuota maior. Isto en cuanto a diñeiro. Pero, bueno, vedes aquí que se tuviéramos que centralizar os tres polos que poden estar marcando que sería a producción de produtos de madeira, teríamos Norteamérica, Europa e Asia centrada en China. Então, as cousas que pasen ali van ter importancia, tarde ou temprano, porque é onde se está xogando esta liga mundial, que diríamos, serían os primeiros clasificados desa liga. Moi ben, vamos a xogar o consumo, porque unha cousa é producir e outra cousa é consumir. Como quedaría o mapa en termos de consumo? Veña, suxerencias. Que países vanse facer máis grandes, que países vanse facer máis pequenos? Quen ten idea? Europa en canto a consumo. Moi ben, e dentro de Europa que países? Os nórdicos. Ben. Todas as respostas están ben. Haberá correctas ou incorrectas. Pero sempre mellor unha resposta incorrecta que un silencio. Eso como criterio xeral. Vale. Unha resposta incorrecta é alguén que se equivocou, pero ten o valor de contalo. Un silencio é alguén que non o sabe e nin siquiera ten o valor de decir. Vale, co cual é moi peor o silencio. Europa, vale. Por aí temos a candidatura dos países nórdicos dentro de Europa. Mais. Estados Unidos. Si hai que poñerlle unha palabra a consumo no mundo, está Estados Unidos, xusto despois da palabra consumo, do que queiramos. Co cual, seguramente Estados Unidos. Quédome co Canadá. Imos ver se Canadá tamén está nesa liga. Que máis? Xapón. Vale. E o Xapón tamén sale. Candidatos, máis. China. Vale. Veña, países africanos, di algún? Non ten pinta. Non serían os nosos candidatos. Al menos non teñen moita capacidade de consumo. Seguro que queren como queremos todos todo. Pero a súa capacidade de consumo pode ter que ver. Pois imos ver como quedaría isto. Arabia Saudita. Pois Arabia Saudita, se non me equivoco, por aquí está Arabia Saudita e por aquí está Arabia Saudita. Ni tan mal. Mais ou menos é compensado, sobre todo porque ademais é poca xente. Vale, é un país grande, con poca xente, pero como vedes, bueno, vedes que África prácticamente, salvo Sudáfrica, desaparece. China, Europa, pero dentro de Europa os países nórdicos os que máis consumen. Estaban moito máis na produción, se veían moito máis grandes en produción.
Aquí Arabia Saudí en produción pouca cousa, e sin embargo en consumo xa ten un certo tamaño. China volve a ser grande, Japón, mirades o tamaño relativo que ten Japón en canto ao consumo, é importante, Estados Unidos e Canadá. Canadá é pouca xente, Canadá é unha serie de xente que vive ao outro lado da fronteira de Estados Unidos e despois moito árbol, moito lago e moita neve por aí arriba. Pero, sin embargo, Estados Unidos, como vedes, fai a quita. Europa en xeral é bastante grande. Bueno, Sudamérica, para o que é o seu tamaño relativo en canto a xeografía, pois disminúe, Brasil aínda, que é un país grande, tamén disminúe algo, pero son países grandes. E, bueno, como vedes aquí, en consumo, este sudeste asiático é bastante menos importante que en producción. Vale. Moi ben, que é o que marca a diferencia entre a produción e o consumo? O comercio. É dicir, ou podo ser un país productor que non son consumidores, exporto. Pero se son un país consumidor e non produzo, importo. Vamos, salió a solución. Bueno, imos pensar nas exportacións. Quen exporta? Non. Bueno, China pode exportar, tamén ten un consumo moi alto e unha produción moi alta, pero pode ter os países nórdicos, probablemente hai sexan máis produtores que consumidores e, por tanto, exportarán. Estados Unidos, que? Sí. Canadá ten pinta de que está moi ben en producción e baixo en consumo, co cual o normal é que exporte. A quen vai exportar Canadá? Estados Unidos, ten toda a pinta de que é o veciño que lle manda a madeira. Rusia, vamos ver que pasa con Rusia. Bueno, veremos, porque vedes que aquí Rusia pues, é grande, pero cando chegamos ao momento dos fluxos, a menos en producción, en consumo, en producción, tampouco era nada de outros xoves, porque en consumo pues, non tiña demasiado consumo. Con cual, bueno, pois imos ver que tal anda de exportacións. Bueno, imos ver a ver que pasa con Brasil. Que pode haber por aí. Por aquí, que creedes que vai haber? Bueno, pode ter pinta de que por aquí pode haber un fluxo. Seguramente aquí teñamos consumidores, aquí abaixo, aínda que Nova Zelanda tamén é un produtor moi importante, xa salía antes como produtor. Bueno, en exportacións, imos ver. O que ocurre ahora mismo que África é un cero á izquierda. O sea, África nin consume, nin produce, nin exporta. Bueno, digamos, África ten problemas moito máis grandes que, por tanto, reflexan en todo. É un problema de subdesarrollo en termos xerais. China, aparentemente, exporta, pero pouco é unha cousa espectacular. Europa exporta un montón, mirade aquí os países nórdicos, exporta moitísimo, pero exporta moitísimo tamén porque exportan entre ela. É dicir, estes países, aquí, ainda que sale pintados do mesmo color, os números están feitos para o propio comercio. Isto é Alemania, que tedes aí Alemania e Polonia, tedes aí España, Portugal, fijaros que Portugal, para o tamaño que ten o país, colle unha certa importancia en exportacións, fundamentalmente en produtos derivados do papel. Un país moi papeleiro. Sudamérica, Chile. Chile aparece aí, de repente, moito máis marcado que os demais. Canadá aumenta razonablemente. Estados Unidos consume moito, pero tamén exporta moito. E veremos despois se importa ou non. Nova Zelanda, damos conta que o tamaño de Nova Zelanda comparado con Australia, para o que é xeográficamente un país tan grande como Australia, non ten na cuota de mercado que ten en exportacións, Nova Zelanda é moito máis grande. Japón volveu ao seu, é dicir, é máis consumidor claramente que exportador, veremos despois se é importador ou non. E o sudeste asiático está... A quen exportará o sudeste asiático? Bueno, India é moita xente, e por tanto seguro que ten necesidades, e a quen máis? Pois probablemente, se non nos equivocamos, os tamaños das exportacións de China, entre comillas, ainda que sabemos que moitas cousas do mundo nos ven en China, en madeira exporta, pero non é como outra cosa. Se miráramos
pois en componentes electrónicos, o tamaño de China ia ser a hostia. Mesmo, incluso en temas enerxéticos, carbón e outro tipo de aspecto. Sin embargo, en madeira, e con un consumo tan grande, deberíamos pensar que pode ser un importador. E o mellor, esta é unha área xeográfica importante para dous consumidores importantes que poden ser Xapón e máis China. Imos ver as importacións. Bueno, isto sería en anterior, esquecín de poner isto, e se lle damos ahora o golpe das importacións, quen está importando? Pois efectivamente, Europa entre sí exporta, entre sí importa, hai un mercado moi intenso da madeira en torno a Europa. Estados Unidos, non esquezades México. México é un país moi grande, con moita xente, e vimos antes que en producción nada de outro xoves, co cual estamos falando de produtos forestais en xeral, estamos incluindo produtos de madeira maciza, produtos derivados de madeira, incluindo papel, incluindo outro tipo de aspectos. E, por tanto, onde hai moita xente con capacidade de consumo, ou produces ou importas. Egipto. Aquí, Arabia Saudí. Aquí aparece outra vez Xapón. Aparece China máis grande en importacións que en exportacións. E mesmo estamos falando de valor. É dicir, a balanza comercial forestal ou de produtos de madeira China está descompensada, é máis importadora que exportadora, cosa que non pasa na maior parte dos sectores nos que analizáramos a economía china, e iso é moi importante. E este país, que país é? É só o Reino Unido. Estamos falando que o Reino Unido tamén é un país con moita xente, con moita capacidade de consumo, é moi dependente dos recursos externos. España, non esquezades que a mitad da madeira equivalente que consume España ven de importación. Que se fixéramos, non sei se hai un rotulador por aquí. Non. E aquí tampouco dice. Non, era aquí. Lo facemos rápido. Facemos rápido aquí un dibuxiño de tarta. Non te preocupes. Se é solo un circuliño. Isto é fácil de saber. Si esta tarta representa toda a madeira que consume España, incluindo papel, o sea, todos os produtos derivados da madeira, normalmente a metade os importa. E esa mitade a outra mitade sae de Galicia. Así, é fácil recordarlo. Pero isto é un número moi fácil de recordar. Sempre decimos, Galicia produce a mitade da madeira de España, sí, pero un cuarto da que consume España. Con cual a capacidade de incrementar mercado nacional suministrado por madeira nacional ainda é grande. E ás veces non se entenden cousas porque os galegos vivimos nun país exportador de madeira, nun país importador de madeira. Nos pasa como co pescado e con outro tipo de cousas. É dicir, a veces eso leva a políticas contradictorias en termos por cando se fan as políticas industriais ou cando se fai determinadas políticas de consumo. A nosa realidade é a realidade netamente exportadora que vive dentro dun país importador. Entón, eso leva ás veces a esquizofrenia, en algún caso. Vale, pero non vos perdades esa idea. Que máis pode aparecer por aí destacable? Bueno, vedes que aí a India aumenta máis como importador, pero bueno, ainda ten unha capacidade, probablemente porque está infraconsumindo. Digamos, un indio consume per cápita, por cabeza, menos cantidade de equivalente en madeira que un ciudadano europeo e americano sin ninguna dúbida. Con cual ainda ten, digamos, tamén nos indicaría lugares que tería potencial de aumento de consumo, o que no futuro, se a súa calidade de vida aumenta, probablemente sexan receptores de máis madeira. E vedes que aquí tamén aparece dentro del sudeste asiático, ainda que a zona de Indonesia prácticamente desaparece, esta zona máis de Tailandia tamén ten unha alta capacidade de consumo. Digamos, tamén dentro do que sean esas economías do sudeste asiático, son lugares que han aumentado máis a súa calidade de vida. E, obviamente, Japón está aí na lista. Vale. Moi ben. Imos dar un pequeno saltiño e imos pensar a ver que pasa cas masas forestais. Donde están con máis presión, donde están medrando e donde están disminuindo. Un pouco por pechar así o
o círculo e ter todo o contexto. Onde credes que aumenta a superficie forestal? Superficie arbolada, entendida por superficie arbolada. Esto só se mide con número de árboles, co cual aínda non vamos a ver se son mellor ou peor xestionados ou non xestionados. É onde aumentan o número de árboles. Europa, Chile, Brasil, Rusia, máis candidatos. Canadá, perdona, vale, por si acaso despois me fai falta, gracias. Vale, bueno, pues imos ver que pasa. Imos ver que pasa. Estados Unidos, Canadá non. Europa, e dentro de Europa, que? España e Portugal. Despois discutiremos se con xestión ou sin xestión. China. Nueva Zelanda. ¿Eso qué es? ¿Qué tripa le ha salido ahí a Sudamérica? Sí, está por aquí arriba. Argentina é moito máis larga. Uruguai. Ojo, Uruguai. Uruguai. África desaparece, Centroamérica desaparece, salvo Cuba. Claro, a pregunta é con xestión ou é sin xestión? Ou é aumento de superficie arbolada porque estamos plantando ou aumento de superficie arbolada porque estamos deixando de facer nada? A mí me pega, non teño aquí o número para demostrarlo, que o que está ocurrindo aquí e aquí é distinto do que está ocurrindo aquí. En Uruguai. Aquí e aquí probablemente é un resultado dun abandono. Economías moito máis avanzadas e resultado de abandono de actividades fundamentalmente enseñadas ao agrario, de zonas onde a vegetación natural ocupa esos espacios. Neste caso, probablemente impulsado por as forestaciones de tipo máis industrial, hai moitas inversiones industriais en Sudamérica, Uruguai é un país que prácticamente non tiña moito arbolado fai 50 anos, e agora mesmo, pois, ademais é totalmente unha pampa, é totalmente mecanizable, propiedades enormes, bueno, pois está vendo moita forestación. Tamén está ocurrindo en Brasil, o que pasa é que veremos ahora, cando botemos as contas de onde se perde a superficie forestal, o que ocorre a Brasil é que Brasil é un país inmenso, que no fondo son dos países en un. Cada cousa que querades analizar de Brasil, pensade que son dos países en un. Os economistas, cando analizan os datos de Brasil, chamanlle Belindia, que é a suma de Bélgica e India. Hai un país rico, productivo, moderno, do tamaño de Bélxica, e hai un país pobre, subdesenvolvido, do tamaño da India. O que pasa é que cando se meten todas as cifras en Brasil, sale unha media rara. En Brasil hai un grave problema de deforestación, sobre todo na zona máis amazónica, máis tropical, galopante, e ademais unha das peores exemplos de deforestación, e sin embargo no sur de Brasil hai unha dinámica moito máis parecida ao Uruguai, un montón de repoboacións moi mecanizadas, dunha industria super moderna, vencelladas a plantacións, pero que non tienen nada que ver con outro lado. Se o metemos no mesmo saco, unha suma outra resta, e nos sale unha cousa que ni para adelante ni para atrás. Isto, pois, nunha economía dirixida como é a economía china, que China é ese importador, significa que habían dixo que se o importador porque non teño recursos forestais, pois igual que digo, hai que facer unha cidade nova, digo, hai que facer. Bueno, o seu objetivo era chegar a un límite de 25 millóns de hectáreas anuais. Non están sendo capaces de chegar. 5 millóns de hectáreas, 25 millóns de hectáreas anuais. Están sendo capaces de plantar máis de 10 e sembrar outras 5 con avioneta. Estamos falando de un intento moi grande de China por pechar a súa dependencia exterior, neste caso, dun dos poucos produtos do que depende exteriormente, que é a madeira.
eso, cando estamos mirando outro tipo de sectores económicos, é super característico do mercado da madeira e do mercado forestal. Non vos esquezades desto. E agora vamos a coller a inversa. Donde estamos a perder superficie arborada? Donde hai deforestación? Fixadevos, salvo Uruguai. A que ten máis que ver co consumo de madeira pode estar nesta área. E despois aparecen algunhas cousas que son salientables. Australia, fundamentalmente debido aos incendios catastróficos dende os últimos 20 anos. México, porque é outro país en caída libre do punto de vista social e económico, cando hai focos de pobreza, superurbanización, sobre todo a parte, unha das partes máis forestais, unha parte forestal de México e o norte de México, frontera con Estados Unidos, e agora eso son dos cousas, é un sitio onde está a xente esperando a pasar a Estados Unidos, ou é un polígono industrial masivo que está fabricando barato para exportar a Estados Unidos, por lo tanto hai unha deforestación rampante. México ten un problema forestal moi serio nestes términos. E xa digo, aquí hai un problema. E además hai un problema por varios motivos, porque que estamos a facer nós para evitar isto? Como consumidores europeos, hemos dito que os consumidores europeos somos grandes consumidores dentro do mundo, que estamos tentar facer para evitar ser cómplices desto? Aparece a certificación forestal, aparece a directiva ilegal, estamos na medida do posible conseguindo, ás veces sí, ás veces non, pero estamos intentando establecer un sistema legal e un sistema mesmo de mercado como a certificación, porque o consumidor é sensible respecto á orixe da madeira e non quere ser cómplice desta deforestación. Pero cal é o consumidor de aquí? China, donde a día de hoxe probablemente o seu requerimento, a súa preocupación a ese respecto é inferior, ten moita máis necesidade de abastecerse e de abastecerse de lugares que non son os seus clientes, é dicir, digamos, a China lle costa máis ter que vir a comprarnos a madeira para logo tentar vendernos o produto, por tanto, se ten outro país onde que poda mercar ou vai a entregar. En Japón, o que está pasando con Japón, empezan a ser máis sensibles ao seu respecto, e está habendo unha importante importación desde Nova Zelanda e Australia, porque os japoneses moitas veces non admiten a madeira do sudeste asiático. Aínda que todavía a súa exigencia é moito máis atrasada da que podemos ter nun lugar como Europa. Bueno, pois isto é un tablero de xogo. Vedes que, bueno, o mundo non é igual e que, bueno, vemos algunhas forzas actuantes aí. E funciona como un reloxo ou como un fluido. Cando atasca unha das rodas, o mecanismo pode gripar. E digo como un fluido porque cando tiene unha piscina, sacas auga dunha esquina, o burato non queda. O que vai facer o resto da auga é ocupar ese espacio. Podemos contar que cando no mercado da madeira falta puntualmente unha fonte de suministro, a piscina muda e se tenta tapar ese oco, pero con agua que ven do resto da piscina. Co cual, aínda que o burato se produza nunha área xeográfica moi concreta, o seu efecto pode sentirse no outro lado.
Se recordades a película de Blancanieves e os 7 ananos, cando están tumbados todos nas camas, ten unha manta moi grande, pero o enano de un lado tira, e o que destapa é o de al lado, non que ten o seu lado, sino o do extremo. Pois no mercado da madeira, sobre todo neste momento globalizado, significa que cando falla unha das fontes de suministro ou unha das fontes de consumo ou calquera outra cousa, non vai afectar só o que ten ao lado, non vai afectar só o país que se suministraba dese lugar, sino que inmediatamente todo fluye e a quen lle falta madeira vai a buscar a outro sitio e o mellor bota de ali a outro que a compraba de ali e acaba sendo un efecto dominó. E iso é moi importante na madeira, mesmo máis que noutros produtos, aínda que globalmente, pois, a día de hoxe, todo o mundo é global. E que nos pasou no ano 2021? Estos son os precios da madeira serrada en Estados Unidos. Vale, é un indicador bastante axeitado do que está pasando no mundo. Vimos que como Estados Unidos é un gran consumidor, e tamén exporta e importa, bueno, pois o que lle pasa aí representa bastante ben todas as tendencias. Se mirábamos só que fora netamente exportador ou netamente importador, podíamos equivocarnos, pero como Estados Unidos consume, exporta, produce, pois pode representar moi ben unha tendencia global de mercado. Desde 1980, este é o nivel de prezos que tuvo madeira serrada. En 2020, non é que subiramos 2020, é que foron os precios máis altos e moitísimo máis altos nos últimos 40 anos. 40. Vou tentar explicar cal é a miña teoría de por que isto ocurriu. Pero cando alguén lle estaba dicindo ao seu cliente que non dou mercado a madeira, non me fan entregas, non me dan precio para dentro de 3 meses, me dan precio de día a día e de semana en semana, pois é porque estábamos aquí metidos. Quen dai un precio da gasolina dentro de 5 días? Bueno, ven hoxe a gasolineira e xa veremos a canto podo vender. Bueno, pois na madeira ocurriu isto. Se isto estuviera ocurrindo noutro produto, estaríamos nos telediarios. Pero a madeira pasa sempre un pouco máis desapercibido. Mesmo, ni siquiera, cando estamos falando do gas, nestes tempos estamos falando dun incremento tan grande. Sabemos que decimos que o gas triplicou e multiplicou por 5, bueno, pois neste momento xusto estaríamos unha cousa que nos pasou no 2020, ca madeira. Quero distinguir dúas cousas. Isto viña subindo. Xa viña subindo. Fixadevos que temos aquí unha estabilidade, máis ou menos, aquí temos a baixada da crise fundamentalmente o 2007, 2008, que notase moitísimo, pero, bueno, a partir do ano 2010, pim, xa viñamos subindo. O cual, iso quería decir que había unha demanda que tiraba, que o mercado iba recuperando. Mesmo incluso, hubo aquí un pico onde a xente, pois, tipo, que cantidade, que precio. Tuvimos unha baixada xusto no momento da pandemia, pero no momento que abriron as cousas despois do rollo, pum, saltou como un foguete. E de feito, pois a primeiros finais do 21 e primeiros do 22, parecía que estábamos correxindo o precio. Vale. Saltou e estaba caendo a vara. Vale. Ao menos eso parecía, porque, bueno, tamén a primeiros de 2022 ainda se ve aquí unha certa corrección. Imos explicar isto. Isto pode ser unha na historia. Un momento, pasaron unha serie de cousas, pero eso se corrixiu. O máis importante é esta tendencia de fondo, e se isto baixar, non baixa hasta aquí, nin baixa hasta aquí, senón queda aquí. É dicir, si por baixo hai unha demanda estructural creciente. E vou vos intentar explicar por que creo que pasou, tanto a explosión como a demanda subyacente. Quen vende madeira de coníferas? Abeto e pino. En rollo e serrada. Quenes son os xogadores no mundo? Aquí está toda a madeira serrada do mundo. Perdón, toda a madeira en rollo de coníferas no mundo e toda a madeira serrada de coníferas do mundo. E aí vemos quen ten a parte do pastel. Vedes aquí o que hai e aquí o que hai. Estados Unidos, xa dixemos, que está sempre en todo, que teñe que ver consumo, producción, importación e exportación, está aí metida.
pero vedes aquí que xa temos madeira serrada China, sin embargo, madeira en rollo produce moi poca. China trae rollo, serra, entón sí, xa pode exportar serra, pero recursos forestais ten descompensada esa opción. Temos Rusia, temos Canadá, xa o vimos antes. En Europa temos Alemania, os nórdicos, Suecia, Finlandia, Finlandia. E onde está España? Pois aquí e aquí. Non somos nós dentro desa liga mundial, estamos aí metidos. Que ocurre? Cando alguén aquí estornuda, ou aquí, todos estes, vale, por exemplo, que o grande, calquer pequeno movimento do grande é un gran movimento para o pequeno. Imos ver o que pasou no 20. Que pasou en Estados Unidos o 20? O que estaba a pasar? Algúnas cousas. Vou explicarlo en 4 gráficos rápidos. Esta é a evolución da construcción de casas en Estados Unidos dende o 95 ao 2020. Aquí foi aumentando a construcción de casas e toda esta parte vermella o que diríamos unha sobreconstrucción. Se construía máis do que se necesitaba. Había unha certa especulación en casas. Pensade que en Estados Unidos boa parte das casas residenciais teñen que ver con construcción de madeira, e chega un momento onde aparece a burbulla e a burbulla rebenta, a crisis do 2007-2008. E deixase de construir, e aínda baixa todavía máis a construcción. Os inmobiliarios quebran, bueno, hai un Cristo, e sigue pasando o tempo, pero durante todos estes anos se estuvo construindo moi por baixo do que se necesitaba. Que decían el underbuilding, ¿no? A infraconstrucción. Antes se construía moito máis, e despois, como pasamos do frío ao calor rapidamente, empeza a construirse moito menos do que necesita. Por tanto, o mercado empeza a tirar. A xente sigue necesitando vivendas, vai consumindo unha parte das que foron demais construídas na burbulla, non todas, porque algunhas siguen estando aí pendentes das quebras dos bancos, etc. Pero como a xente necesita unha vivenda, pues en vez de intentar ir a un concurso de acreedores cun banco, vou buscarme e me construyo outra en outro sitio. E tiñamos un proceso moi sostido, fijamos que esta infraconstrucción, al menos esta consultora, calcula moito máis que a sobreconstrucción que hubo. Era como unha burbuja inversa. E cando chega a pandemia, no 20, estábamos nun momento donde había moita demanda e pouca oferta. E, polo tanto, xa había tensión nos precios, sin pandemia e sin nada. Isto é máis ou menos o mesmo. Isto é como se foron construindo as casas e como iba aumentando o precio da madeira. Fijadevos que a partir do ano que coincide prácticamente con este, o precio da madeira aumentaba máis que a construcción de casas, porque a demanda aumentaba. Cando aumenta unha demanda, pois o que pode pagar máis, pois pode subir un pouco máis o precio. Entón, levábamos un tempo que, ao menos en Estados Unidos, a madeira subía máis rápido que a construcción de casas. Estaba indicando que aí hai unha demanda que non estaba satisfeita. Claro, chega o 2020, isto rompe, a xente pois deixa de mercar vacacións, deixa de mercar unha serie de cousas, empeza a decir, bueno, pois por a miña casa, ou me vou a casa, ou empeza a xente a plantexarse outras cousas. Me salgo da cidade, vou aos suburbios, porque prefiro ter unha casa, ahora que estuve 3 meses encerrado, prefiro unha casa que teña sardín, e de repente eso rompe. Pero non rompe só por a propia pandemia, sino porque xa levaba un tempo donde eso estaba aí empuxando. Estos son as ventas en sitios como Leroy Merlin ou Home Depot, ou todas estas tendas de bricolaje. A evolución da madeira, da venta de madeira nesas circunstancias. Cae na crise, empeza pouco a pouco a subir, e chega a pandemia e pum, sube en 2 meses o 14%. Estou na casa, non sei que ainda temos que estar teletraballando os dous, tiñamos unha mesa só, bueno, pois ainda vou comprar unhas madeiras e as tendas están pechadas, bueno, xa me vou buscar a vida. Voi de Estados Unidos tamén, aquí ainda o facemos, pero en Estados Unidos, bueno, pois así temos os programas na tele, cheos deso. Vale. Logo había unha parte de autoconstrucción e un problema de casas en mercado.
E fijaos, estas son as exportacións de Europa a Estados Unidos. Outra vez, os nórdicos a ser quen de vender madeira en Estados Unidos. Que, bueno, como para vender hamburguesas, me refiro. Esta cosa Estados Unidos ten, pero bueno, na costa este hai moita poboación e se chega en barco fácil, cruzando o Atlántico, e ao mellor se ten que ir de Estados Unidos vende a costa oeste ou do sur, e se había problemas de producción ali, o precio subía, chega ao nórdico e di, bueno, pues compénsame vender en Estados Unidos estos precios. Por qué? Pois además son grandes consumidores, a ver se abro. E como vedes, o que se perdeu na crise do 2007 se deixou de exportar dende Europa a Estados Unidos, se recuperou, xa se iba recuperando, pero xa no 21 e as expectativas do 22 eran xa moito máis altas. Volve a recuperarse a ruta de Escandinavia, fundamentalmente de Centro Europa, a Estados Unidos. Esa madeira que va para lá non vai para outro sitio. Pero o americano paga máis, pois un e dos. O español que importa esta madeira me paga tanto, ou máis, e se non vai a madeira para Estados Unidos. E incluso pagándome o mesmo, pois o mellor en Estados Unidos teño un axente que me compra moita máis madeira. Entón prefiro firmar un contrato de un barco mensual que non un contrato de un barco cada 3 meses. Entón aquí empeza a haber precio que sube. Vale, isto é constipado de Estados Unidos. Na transición, digamos, de finais do 19, empeza a pandemia e rompe. Constipado chino, pois moi parecido. Aquí tedes en vermello as casas construídas que comeza a construirse en China, mensualmente. E en azul as importacións de madeira de China. Fundamentalmente, neste caso, es madeira serrada. Como vedes, China estaba necesitando importar moitísima madeira serrada porque estaba construindo ao oeste. E nin Estados Unidos nin China estaban asumindo que a construcción en madeira era máis sostible, nin que era un produto mellor. Non, os Estados Unidos saben facer, e os chinos es o que necesitan construir de todo, entre elo, madeira. Por lo tanto, vedes aquí un aumento enorme. Cando chega a 2020, bueno, pues hai unha baixada, pero estábamos en números moi altos. Vale? E que ocorre? Bueno, isto é o Evergrande, no mediados do 21, China ten un problema de unha crise inmobiliaria moi grande. Unha das maiores inmobiliarias chinas, pois pasalle como pasaron as americanas no 2007. Debe máis diñeiro que tal. E cando falamos de a maior inmobiliaria china, estamos falando de algo que é máis grande que as economías de algunos países. Estamos falando de unha cousa que o mellor non nos cabe na cabeza. E por tanto, bueno, aquí eu poñía, isto está de finais de año, poñía a interrogación, a ver que iba a pasar con eso. Como é unha economía planificada, inmediatamente pues, o goberno chino rescata, ou al menos empeza para que non caia esa inmobiliaria, como fixemos aquí cos bancos, cando chegou o momento, antes que quebraran, fomos metendo dinheiro, que ao final a temos que pagar en todos. De tempo, bueno, pues os chinos están intentando que esa... Bueno, do que pase con isto vai depender moito pois desa inercia del mercado chino. De feito, bueno, pues aquí temos uns diferenciais que xa empezan a mostrar que pasaban cousas ali. Como os chinos tamén estaban a toda máquina antes da pandemia. Estaban lanzados e había unha demanda grande por eso. Ese precio mundial iba crecendo, porque os americanos iban tirando, os chinos xa iban tirando, e bueno, son dos grandes, eso significa que se dos das vacas tiran para o mesmo lado, o carro vai se mover para ese lado. Ainda que temos por aí outra vaca que tire do outro lado, temos dos tirando fortes para o mesmo lado. É moi importante saber que además aquí estaban pasando cousas. Isto é madeira en rollo, estos son troncos, isto é madeira serrada. Non o vedes moi ben, pero isto que tedes aquí é Rusia, que era un dos principales proveedores de China de madeira en rollo. Que pasa? De venderlle madeira en rollo a China a venderlle madeira serrada. Empeza Rusia, e bueno, quero ter os meus serradeiros funcionando, en vez de venderte só o tronco, meter os investimentos. Chino, dame o diñeiro para que eu monte un aserradeiro grande en Rusia, serro a madeira e a liña esta de tren que temos, nova, entre Rusia e China, vouche mandando madeira serrada.
E quen sube aquí espectacularmente? Nueva Zelanda. E quen sube aquí espectacularmente? Europa. Europa. Nueva Zelanda, Europa. Mandamos máis madera en tronco os europeos e os neozelandeses a China que os rusos. Non deixa de ser tamén unha cousa que non esperaríamos, que non sería intuitivo. Pois non, está a pasar. E quen está dominando a madeira serrada fundamentalmente son os rusos. Os neozelandeses, por pasta, por diñeiro. Vendíamos aos japoneses, os chinos pagan máis, total, unha vez que teño a madeira no barco, que vaya para China. Os europeos, pois ahora veremos, pero isto fundamentalmente é Alemania. Alemania, no 2020, en 2021, foi un gran exportador de madeira, sen elaborar a China, que tampouco sería o que digamos intuitivo para un país co concepto industrial que ten Alemania. Despois vou explicar por qué, pero aquí sale. Exactamente, empezamos a mandar moitísima madeira sin elaborar a China. Que pasa? Por que pasaba isto en Europa? Que é o que fai que un país como Alemania lle tiña que vender a madeira sen elaborar aos chinos? É un contrasentido. Pois en Centro Europa temos unha crise forestal moi vencellado ao cambio climático. Os bosques, sobre todo os bosques de abeto centroeuropeos, morren. E morren por milleiros de hectáreas, por decenas de milleiros de hectáreas e por centenas de milleiros de hectáreas. Uma auténtica salvajada. Alemania, República Checa, Polonia, Eslovaquia, un poquito menos Austria, un poquito menos Italia, pero fundamentalmente ese centro europeo, sobre todo vinculado a Pice avies, o abeto rojo, que é unha planta moi pouco adaptada á sequía, despois de varios anos nunha seca moi dura. A pícea, o abeto vermello ten un sistema radical moi somero, non penetra moi profundamente, no momento que arriba non hai auga disponible, quer decir que non choveu no último mes, alá vai. No momento que se debilita, empezan a entrar insectos, empezan a entrar fungos, e aquelo é un desastre como se ven as fotos. Pero para que vexades a diferencia, isto é sumado á evolución da madeira que se corta por Alemania, Austria e República Checa. No 2015, isto é todo o que se cortaba neses países de madeira. Pois estaban cortando alrededor de 90 millóns de metros cúbicos, dos cuales 24 viñan de daños pois, temporales, plaga, e o que fora. Si nos vamos ao 2019, están cortando 119 metros cúbicos, pero 113 é madeira dañada. Madeira que de repente entra ao mercado porque os árboles se morren e hai que cortalos. E a evolución leva ata que prácticamente superan 120 millóns de metros cúbicos, é dicir, 30 millóns de metros cúbicos máis, pero todos procedentes de madeira dañada. A suma deste incremento de madeira dañada, porque, bueno, aquí xa vai subindo, bueno, aquí as contas é que fora baixando nos seguintes anos, haberá que velo. Pero ainda que baixe, fijadevos que para 2025 estamos no doble que no 2015. Ainda asumindo que a cousa vaya para atrás. E probablemente, bueno, pues a madeira vaya quedando en niveles máis altos dos que estaba. Esta cantidade enorme de madeira que de repente entra ao mercado, é posible consumila por parte dos operadores desas zonas, bueno, pois o que necesita madeira va a buscar onde está, que é o chino, e, bueno, pois eu compro, eu necesito moitísima madeira, compro madeira. Con un problema, para o punto de vista do sector forestal alemán, que no momento que eu estou vendendo madeira en rollo a China, estou arreglando o meu problema, digamos, catastrófico, pero por outro lado, estou dando unha materia prima o que van vir a vender os muebles. O cual pode ocurrir que a miña industria, por exemplo, de mobiliario, quede sin madeira porque non é capaz de consumir madeira dañada,
aquí hai madeira que é máis xoven do que debería ser para cortar, hai un pouco de todo. Non é capaz de consumir ben este exceso de madeira, e, sin embargo, lle ven o produto cual quítase por un lado e fastidiame por outro. Bueno, empezaron a aparecer pues, as voces que decían que habría que bloquear ese mercado, empezan a aparecer. Xa a xente empeza a decir que eso é unha situación desagradable. Isto que fai que Europa empeza a ser un exportador neto de madeira china, madeira sin elaborar, o cual non era o que nos cabería na cama, ningún de nós, tan fai 10 anos. Isto que tedes aquí é a República Checa, vale, entre Praga e Brno. Esta región de Bohemia, esta región de Moravia. E aquí hai unha autopista, vale. Bueno, non se ve moi ben, pero aquí está pintado en colores. Azul no 17, verde o 18, amarelo o 19 e vermello o 20. Bueno, non é que non se ve ben, é que azul prácticamente non se ve, o verde prácticamente non se ve, o amarillo prácticamente non se ve e o vermello é o que vedes. É unha animalada de masa forestal morta con aproveitamentos enormes. Moita madeira de Dios. Sobre todo porque ademais vas mirando a diferencia e vas vendo que hai unha acumulación grandísima, co cual, bueno, non é que só é sobre Alemania e sobre a República Checa, empezamos a ter un exceso dese tipo de madeira. Que no futuro será unha falta, porque isto non é unha corta de madeira sostenible, a corta de madeira foi unha emerxencia. Estamos cortando máis rápido do que estamos reemplazando as masas. Se cortamos todo o que tiña xa 80 anos, e o que ten 70 e o que ten 60, aínda que plantemos a día de hoxe, e hai moitas dúbidas de que se poda plantar e poda vivir o que a día de hoxe está morrendo, vamos tardar moitos anos en volver ter unha cantidad de madeira. Es decir, non sabemos canto pode durar isto, pero normal é que ao futuro as cortas de madeira dentro de 10 anos nesta zona centroeuropea sean inferiores aos que eran antes de todo este problema. Xa non é si viña sendo máis ou menos tradicionalmente este nivel por culpa da sube aí, isto non vai baixar aquí, vai baixar probablemente aquí. Porque vai haber cambio de especie, por motivos de clima, e o que cortamos de máis non volve rápido, tarda moitos anos en volver. Está ocurrindo a unha escala moi grande no centro de Europa. Co cual, eso vai cambiar a realidade na que vamos vivir nuns anos, aínda que non queramos. E non o vedes moi ben, non o vedes unha pena, porque dá bastante medo. Bueno, todo o que vedes aí é abeto, todas estas ladeiras, isto é unha estación de esquí en Alemania. Isto tiña que ser abeto deste color. Bueno, todas ladeiras enteras, mortas, pero mortas, non queda un árbol vivo. Isto é Estados Unidos, igual, isto está morto, isto está morto. Vale, tamén ocurre. Estados Unidos, por eso poñía ali, hai un problema tamén asociado probablemente ao cambio climático sobre outras especies, fundamentalmente de coníferas, con unha emerxencia que se chama o mountain pine beetle, o escaravello. Igual, bueno, hai dous sitios que eran netamente proveedores, que probablemente no futuro sexan netamente deudores de madeira. E polo medio, bueno, pues si falta aquí, a traeremos do outro lado. Vale, isto era a finais do ano pasado, os portos que tiñan problemas de congestión. 3 meses parados, a logística que está pensada ao minuto para que o barco chegue ao sitio, carguen, descargue e siga para outro lado, no momento que para e confinan a todo o mundo, os barcos quedan, bueno, isto que se ve aquí son os clusters of ships, eran grupos de árboles, de barcos ao lado da costa sin poder descargar. Por semanas, esperando que porque descargaron todos a la vez. E todos estes portos estaban congestionados. Lo que arrancou a economía despois de estar 3 meses parado, como os motores, unha vez que paras o motor, non se arranca fácil. Este é un motor que funcionaba bastante ben, o barco que vai e o que descarga e colle outra cousa e vai para outro lado, no momento que paras ese ciclo, non hai maneira de arrancarlo. E aínda estábamos pagando eso. Que ocurriu cos precios dos fletes? ¡Pum! Se multiplicaron por 5. Empezou a haber
material que antes viña que ahora non podía pagar o flete. E aínda que o pudiera pagar a moito máis precio, non sabía canto podía vir. Co cual, nin siquiera podemos rapidamente empezar a traer madeira a outro lado para compensar o que nos falta. E empezan a pasar cousas moi raras. E significa que os costes dos produtos que viñan de China, por exemplo, para o Oriente Medio aumentan un 500%. Os costes do que viña de China para o norte de Europa aumentan un 800%. Por lo tanto, non podemos mercar produtos de fora. O que ten capacidade de producir aquí, nese momento, pode vender ao precio que queira. Porque antes non merco aquí porque me sabe máis barato traelo de lá, pero ahora é un 800% máis caro. Co cual estou disposto a pagarte un 100% máis do que non me querías vender antes para ser capaz. Isto que fixo que non tuveramos no momento que arrancou unha avalancha de produto chino. E que ademais os chinos foron capaces de ir para lá, pero non foron capaces de devolver os produtos. Isto, teóricamente, tiña pinta de que se iba a ir arreglando. E digo, tiña. Agora veremos a ver que pasa. Pero rompeu a baralla no de Focus Conta que rompiu. E ademais rompiu nun momento onde as cousas iban medrando. Se fora un momento onde todo iba peor, pois a xente deixa de fabricar e paramos. Pero era un momento onde toda a xente iba acelerando. Vale, cando chocas. O coche cando chocou que iba facendo? Frenar ou acelerar? Non, iba acelerando. Pois sabemos que o golpe é moito máis gordo. Vale, isto que pasou cos fletes. Pois un lío bastante grande. Independentemente de todo, eso pode ser coyuntural e pode ser explicado en cousas dun período de 5 anos, todas as expectativas din que de fondo vai haber un crecemento do consumo de madeira, fundamentalmente por varios motivos. Porque en moitos dos países se están poñendo restriccións aos produtos intensos en carbono ou ben fomentos carbono. Este é un estudio de FAO, en el cual para os distintos escenarios de cambio climático e de políticas climáticas, para os seguintes 100 anos, prácticamente 100 anos, ningún dos escenarios é que se vai consumir madeira. Vale, co cual hai unha tendencia de bastante grande. Independentemente de que, se polo medio ocorre destas, cando eso remate, non vai volver abaixo, vai quedar aínda algo máis arriba. O vedes, non? Vale, pois cando estábamos recuperándonos desto, bueno, isto máis ou menos é o que o resumen, non? A pandemia interrumpeu o mercado, que estaba en presión, empeza a haber moitas vivendas, e o que pasa en Estados Unidos é que toda esa demanda nova non ten fábricas, no momento que para a construcción en Estados Unidos pechan, e no momento que se quere volver a construir a casa, non hai fábricas que me dean a madeira. E montar unha fábrica ou arrancar unha fábrica non pasa de hoxe a mañán. Co cual, chega un momento onde Estados Unidos perde pé e necesita traer madeira de moi longe. Vale, creo que suele pasar con estas cousas. Parar é moi fácil. Arrancar é moi difícil. Calcúlase que en Estados Unidos perderonse 3 millóns de metros cúbicos de madeira serrada de capacidade. Cerraron as serradeiros. Algúns deles quebraron e, por tanto, son irrecuperables. Outros pararían, pero arrancalo, tens que comprar a madeira, tens que poñer a xente outra vez a traballar, non podo arrancar, ainda que ti me esteas pedindo de este mes para o que ven a madeira, non xa podo dar o millón en 6 meses. Porque a industria ten un funcionamiento e ten unos ritmos para poder ter unha máquina, unha serie de cosas funcionando. Bueno, USA e China tiraron en máximos de década das súas construccións en madeira. Bueno, había cierres de capacidade, la logística se foi ao carallo, falando mal, perturbaciones naturales e, bueno, sospechosamente, todo o mundo sospecha que va a haber necesidades futuras de demanda de madera. Por lo tanto, la gestión adecuada de los recursos forestales es importante para garantizar ese consumo futuro, porque no podemos vivir contra una renta que no producimos. Y aquí aparecía al final, y esto lo ponía al final del año pasado, ojo con barreras comerciales, Rusia y China. Bueno, pues lo decía yo el año pasado, sin pensar en tanques ni nada. Pues ahora estamos ahí. En medio de todo esto, aparece un problema que de lleno afecta a 3 países: Bielorrusia, Rusia y Ucrania. Ucrania, porque como país lo están haciendo desaparecer, por tanto, bastante tiene, es decir,
obviamente desaparece en cualquier cosa. Rusia, porque, como sabéis y como ya nos hemos cansado de conocer estos, hay unas sanciones económicas para bloquear el comercio y Bielorrusia, los aspectos económicos y políticos, pero es más que una parte de Rusia va a llevar exactamente el mismo camino. Con lo cual, el circuito comercial con al menos estos tres países se va a ver comprometido o se está viendo ya comprometido. ¿Y qué tienen de común esos tres países? Exportadores netos a la Unión Europea. Vale, si cerráramos un importador y un exportador, bueno, hasta podría haber un cierto balance. Son realmente exportadores. ¿Qué es lo que nos ha pasado ahora? Y la de FSC tampoco. Han declarado, tanto FSC como PEF, la madera rusa y bielorrusia y ucraniana, madera de conflicto. Y por tanto no puede ser certificada. Pero es que yo creo que además no puede ser ni comprada. Independientemente de la certificación, no puede ser comprada. Ahora voy un poco a eso porque eso va a ser muy importante. Es una pregunta muy importante. ¿Qué nos pasó con los precios? Acordaros, veníamos así, subíamos un poquito, llegó la pandemia, nos fuimos hasta arriba. Bueno, ya pasará, bajamos, llegó el mes de marzo, para arriba otra vez. Subimos aquí, tuvimos aquí nada. Un bache. Seguimos otra vez arriba. Todo el mundo esperaba que se estabilizara por aquí, más alto de lo que venía, pero bueno, ahora estamos otra vez ahí arriba. Con lo cual, otra vez tensión. Y además no sabemos para dónde vamos, por varios motivos. Esos tres países exportan a la Unión Europea de 28 2.500 millones de euros año de productos forestales, fundamentalmente madera en rollo y madera cerrada. Cualquiera de los tres. Y como veis, el premio gordo está muy repartido. Hay algunos que llevan más participaciones, pero es muy difícil no encontrar relaciones. Efectivamente, los que menos tengamos, si buscamos España por ahí, no somos nada. Pero vamos mirando y ya vemos ahí un montón de jugadores que tenían comercio con estos tres. Estos son datos de 2017. Es posible que incluso esté infravalorado el comercio del Reino Unido. Reino Unido deja de comprar mucha madera en Bielorrusia, con lo cual la INDA podría ser un poco más. Pero bueno, así en cuentas, 2.500 millones de euros de diferencia. En coníferas en rollo, de Bielorrusia, Polonia, Lituania, Rusia, Finlandia. Finlandia es un grandísimo consumidor de madera rusa, grandísimo. Pero fijaros en Polonia, incluso un país tan pequeño como Lituania, pues ya no deja de ser aquí. Estos son madera en rollo de abeto y pino. Madera en rollo de frondosas, fundamentalmente abedul. Rusia, Finlandia. Buena parte de la industria del papel y de la pasta de papel de fibra corta de abedul de Finlandia depende de una parte de la madera que viene de Rusia. Pero aquí tiene Suecia, Polonia otra vez. Madera, esto es, segundito, ahí estaba, este estaba mal, no os voy a decir nada porque ahora mismo lo recuerdo por los números. Bueno, esto es madera de frondosa serrada, antes era conífera serrada, esto es madera de frondosa serrada, donde está fundamentalmente Rumanía, otra vez Polonia, vale, aquí vuelve a aparecer Finlandia, Suecia, Alemania. En astillas, igual, Finlandia es un gran demandante, y lo que hemos dicho antes, si saco un cubo de agua de la piscina, de una esquina, pues si el finlandés antes traía 7 millones de metros cúbicos de esos tres países, va a necesitar, si quiere mantener su producción, buscar los 7 millones de metros cúbicos en otros sitios. Entendiendo que además las cortas en Finlandia están muy ajustadas a su producción. Finlandia tiene muy poca capacidad de aumentar las cortas propias a un coste razonable y con unos impactos ambientales razonables. Con lo cual ahí aparece un agujero, que lo va a pasar a Polonia, le va a pasar a Rumanía, le va a pasar a Suecia. El Reino Unido importa 1 millón de metros cúbicos de madera serrada de esos tres países. Sacamos muchos cubos de agua de la piscina y empieza a haber olas para recoger ese sitio. Eso es lo que nos va a estar pasando. Preguntas, ya digo, que todavía no están resueltas. ¿Va a haber cambios estructurales? Pues sí. Lo que no venía de aquí va a venir de otro sitio. ¿Qué exigencia va a haber de trazabilidad? Y ahí entra
PEF y FSC, más allá de lo que sería la certificación forestal pura y dura, si la Unión Europea decide que no va a comprar madera rusa ni otros productos porque no quiere que haya un flujo económico hacia Rusia, lo que no va a querer es comprarle a un chino un mueble que esté fabricado con madera rusa. Porque, en el fondo, no deja de ser un intermediario. Con lo cual, lo que yo tengo que pedirle al chino es que me acredite si esa madera es o no es rusa. El chino no me hará mucho caso. Pero entonces le pediré a los demás que me venden madera que me acrediten que está certificada y no viene de esos países. Que PEF y FSC hayan dicho que no van a certificar madera de origen ruso significa que tampoco va a haber una madera certificada, un producto certificado FSC o PEF chino hecho con madera rusa. Porque si sabéis, la certificación va heredando en la cadena de custodia ese sello. Mucho más gordo de lo que parece. ¿Y eso qué significa? Que si yo soy una empresa que fabrico en Galicia y quiero vender en Alemania, porque ahora de repente veo que ahí puede haber una oportunidad para mi mercado, antes era opcional que yo me certificara, pero a lo mejor ahora el alemán te dice, no, no, es obligatorio, porque es la manera de demostrar que no viene indirectamente de otros países. Como sé que PEF o FSC no puede venir de ninguna cosa que ya llegue de manera rusa, a ti antes, que te pagaba un poco más si era certificada, pero que te la compraba sin certificar, te voy a obligar a certificar. Bueno, esto no deja de ser una derivada de una derivada. Si eso ocurre muy lejos, como yo, que tengo una empresa pequeña que antes vendía unos palés, que antes hacía no sé qué, ahora de repente tengo un problema porque tengo que certificar la madera. Y tengo un problema porque tengo que comprarse a un propietario de montes que no está certificado. Porque, bueno, en el fondo antes se certificaba, había una proporción relativamente baja de madera certificada, tengo que ser capaz de conseguir ese certificado. Y eso va a generar una serie de efectos muy lejanos a lo que donde creemos que nos está pasando la jugada, pero que, como veis, están perfectamente encadenados. Y tiene que ver con esto. Hemos dicho que vamos a cortar flujos económicos, pues cualquiera, incluidos los de la madera. Y países que eran netamente exportadores, vamos a estar allí. Por mucho que decimos que Rusia y estos países, sobre todo Rusia, exportaba mucho a la Unión Europea, esto no deja de ser un 15% de lo que exporta Rusia. Con lo cual, esa madera, lo normal es que esta que viene para aquí se recircule a través de China, que hemos dicho que tiene necesidad de madera. Si estuviera saciada, diría, bueno, es tu problema. Pero bueno, oye, pues no vendes a los europeos, dame que yo necesito. ¿Lo veis? Y a partir de ahí empiezan a funcionar todo ese tipo de mecanismos, sobre todo que tiene que ver, por ejemplo, con vetos económicos o con problemas de cambio de capitales, etc. Venga, otras dos preguntas. Bueno, esto es China, ¿eh? China, el segundo sea Finlandia. Luego hay otros países bastante interesantes, aparece Corea, aparece Turquía, pero fijaros que donde está el negocio, en madera en rollo, en madera cerrada, de Rusia es en China. Pero es el riesgo de que nos llegue la madera por detrás. Vale. ¿Qué impacto tendrá la energía? Ya la va a tener en todos. Bueno, yo el primero y vosotros los segundos. La energía va a tener impacto por todos lados. Pero en la industria forestal especialmente. Primero, porque es una industria poco intensiva en energía fósil, salvo en un punto. ¿En cuál? ¿En qué punto de toda la cadena de valor de la madera es intensiva en energía? ¿No? O transporte. La industria forestal, sobre todo el aprovisionamiento, transporta muy poco valor a costes muy altos. Un camión de teléfonos móviles consume casi tanta gasolina, o la misma, que un camión con madera, y vale muchísimo menos la madera comparado con los móviles, ¿no? Con lo cual, el encarecimiento en el combustible influye mucho sobre el transporte de madera, no tanto en la elaboración, porque las industrias son relativamente poco intensivas en energía, y cuando lo son, utilizan sus propios subproductos, con lo cual no es de las peores. La industria metálica o otro tipo de industrias es mucho peor. La industria de la madera ahí se defiende bastante bien, excepto los transportes. Luego, primera alerta. Después, indirectamente, por ejemplo, los británicos están muy preocupados porque si ya tenían pocos camioneros, los pocos camioneros que le quedaban eran ucranianos y se han ido todos. Con lo cual, pero eso ya, digamos, es algo todavía mucho más. Pero el transporte, el litro de gasoil para un tractor y para un autocargador, para un camión, ahí va a ser un duro palo
del punto de vista de cómo, sobre todo la madera que le llega, el dinero que le llega al propietario. Sobre el precio de madera en fábrica, al propietario le descontas el coste, cuánto le puedes pagar en pie, y puede ser que el precio de madera en monte baje. No a consecuencia, aunque esté subiendo el precio del producto, si lo que hay en medio del gasoil sube también bastante, puede ocurrir que nos encontremos con esa paradoja. Pero además puede ocurrir otra cosa, que Europa, súper preocupada porque no tiene gas, pues lo que haga sea directamente quemar madera. Pues vamos a quemar madera. No puedo comprar gas a Rusia, vamos a quemar. Y por tanto, llega un momento que me puede llegar a dar la paradoja de que me interese más quemar que transformar, en función de cómo esté el precio de la energía y de las políticas que se adopten. Fijaros cómo viene esto es billar a 6 bandas, viene por otro lado. Pero puede darse esta circunstancia, y es una circunstancia peligrosa, muy peligrosa. Bueno, poco veis ahí. Bueno, esto es más o menos, ya había una tendencia para emplear biomasa y en algunos sitios también madera como fuente de energía, pero bueno, a este disparo de los precios del gas y con un tema tan estratégico como puede ser para Europa la energía, y más saliendo todavía del invierno en muchos países europeos, pues oye, directamente, si quiero dejar de comprar gas, pues vamos a meternos a favorecer la quema de madera. Hay que tener, digamos, cierto cuidado, cierta precaución. Sobre todo porque probablemente, como decíamos antes, un sitio como Galicia, que es exportador en productos de madera, pero vive en un país que es importador de productos de madera y de energía, puede llegar un momento que diga, bueno, pues ¿por qué no vamos a quemar madera? Como decía antes, esa especie de paranoia de estar en un país que tiene una circunstancia dentro de otro país que tiene otra. Probablemente para el gobierno español esté mucho más preocupado por eso que por la pérdida de empleos vinculados a la industria de la madera a día de hoy. Me cuesta más aprovisionarme, pero a lo mejor tengo al lado uno que de repente quiera aprovisionarse también más de lo que yo necesito. Luego puede ser otra fuente de alerta. Y segundo, vale, ¿y qué va a pasar con el consumo? Estábamos asumiendo que teníamos muchas más ganas de consumir productos de madera, de cambiar de casa, de arreglar nuestra cocina, pero ahora hay que pagar la calefacción, la electricidad, el transporte del coche. Veo el telediario y se me quitan las ganas de todo. ¿Qué puede pasar a largo plazo con el consumo? Porque es otra de las ruedas que mueven ese mecanismo tan complejo. Luego, en función de lo que pase con el consumo, pues también va a haber unas circunstancias distintas que otras. Y además las políticas. Todas estas políticas de descarbonización estaban siendo fomentadas por en este caso, los gobiernos. Y os pongo aquí efectos muy ilustrativos, una foto de 2015, del Acuerdo de París, los países allí celebrando, de las Naciones Unidas, y la foto de hace un mes, todos los países delante de la Guernica con la bandera de Ucrania. Nadie de esta foto sospechó nunca estar en esta. Esto era un acuerdo que fomentaba la descarbonización y la reinversión en activos naturales respecto a lo que veníamos haciendo en combustibles fósiles, y a lo mejor esta gente, muchos estaban en esa misma foto, no tienen a día de hoy las mismas prioridades. De hecho, lamentablemente, algunos tienen las prioridades de que lo que hay que hacer es comprar más aviones, por lo que pueda pasar. Luego, podría ocurrir que, aparte de todas las víctimas que ya puede estar habiendo, pues determinadas políticas se resintieran y fueran una víctima más de esta situación. Luego, eso también podría llegar a alterar el consumo. Ya veis que esto lo he puesto en preguntas, porque obviamente, vamos, no es que no tenga yo la respuesta, es que creo que a día de hoy no la puede tener nadie, ¿no? Y yo en particular. Bueno, pues ya os he dado un poco la brasa. Espero, y estoy dispuesto para cualquier pregunta que tengáis, que al menos os haya valido para retaros un poco intelectualmente e intentar entender cómo funcionan estas cosas y cómo cosas que nos llegan a nosotros que no sabemos por dónde vienen ni por dónde pasan, como mínimo tener una explicación de cómo funcionan. Si tenéis alguna cuestión, yo encantado de responderos. Sí, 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 sí. Eh,
no, eso xa tiñamos presión para eso. Xa había presión para eso. Xa estuvemos peor. É dicir, fai 10 anos era imposible. Agora é posible e vai despacio, pero ainda é posible. Hai parte de montes que están certificados, por exemplo, creo que los que xestiona propiamente a Xunta, cada vez van metendo máis hectáreas. Empeza a haber grupos de certificación que van certificando esos cortas de madeira. O mercado estaba pagando algo máis pola madeira certificada xa. Por tanto, bueno, por eso movía aos propietarios a facer ventas conxuntas, a adherirse ao sistema. Pero xa teníamos a presión, o que pasa é que a certificación sempre foi un instrumento de mercado voluntario. Que ocurre? Que nunha circunstancia como esta pode acabar sendo, aínda que non ninguén a faga obligatorio, sexa unha maneira de demostrar que non vende outro sitio. E, polo tanto, como que tes que demostrar obligatoriamente que non vende outro sitio, teñas ese problema. Por lo tanto, xa estábamos por baixo do que deberíamos. Se ahora ven un inconveniente, estamos peor. Cando eu saio tarde de casa para chegar ao traballar, efectivamente, se despois encontro un atasco, xa non teño arreglo. Pero xa salía tarde. Vale, neste caso, na certificación xa íbamos tarde, e a día de hoxe, pues, o mellor eso nos pode pechar a algún mercado. Algún mercado do que podíamos ter algunha oportunidade. Me refiro, se a día de hoxe o caso do Reino Unido non é un bo exemplo, porque agora se está fora da Unión Europea, pero pensade que pues, un destes países, Polonia, que estaban mercando madeira serrada de ali, ou estaban fabricando palés para outro cliente fora da Unión Europea, non pode fabricarlos, non pode suministrarse. O millón fabricante galego é capaz de meter unha parte, porque ademais como o burato vai ser grande, nós somos pequenos, ou nós temos un coche que aparca ben porque é pequeno e caben todos os huecos. No momento que aparece un hueco nun sitio, pois pode haber aí unha empresa espabilada que consiga unha oportunidade. Pero mellor non a pode conseguir porque están pidindo algo que non pode ofrecer. Xa non te discuto o precio, pero tens que darme unha serie de garantías. E iso é lamentable, porque eso é moi difícil de arreglar un día para outro. O tes feito, ou quedas fora. Que vai a pasar? Que os poucos que xa empeza a ser capaces de probar certificada, probablemente, se o prezo da madeira pode baixar en monte por culpa de que aumenta o precio do gasoil, o último que vai baixar é a madeira certificada. Porque é que vai haber máis demanda. Se eu teño que mercar no monte, teño que elexir, cal merco? Este. Se teño que baixar 3 euros de media o meu precio de madeira, o que vou facer é baixar o da certificada e 2 ou 3 ou 4 o da non certificada. Pero o problema da certificación é que no seu momento se pensou ben, pero cando se aplicaba era moito máis fácil aplicar canto máis grande eras. Por lo tanto, o que estuvo facendo é dificultar a entrada ao mercado de pequenos produtores, o cual era un pouco contradictorio coa expectativa que tiña a certificación. Ao final, se eu teño 1.000.000 de hectáreas en propiedade como empresa, ou se é de xestión pública, pois facer o traballo de auditoría, de implantación do sistema, pois ten economía de escala, e se teño 1.000.000 de xente que ten unha hectárea, é unha locura. E, por tanto, o coste é moito maior. Esa é a diferencia. Pero quere decir que hai que buscar. Por exemplo, aí a Xunta está facendo bastante ben o traballo porque está intentando que todos os permisos de corta vayan trazados xeográficamente. Co cual, o mellor non chego a estar certificado, pero sí que che podo ofrecer que toda a miña madeira ven cun permiso da Xunta que di onde se mercou, e que non é Siberia. Bueno, pois si o que ten moita necesidade de comprar a madeira, pois lle vale, bueno, pois eu te pedí a certificación porque me valía, pero esta información podeme valer. Ese traballo que estuvo facendo anos atrás a Xunta, pois o mellor agora pode ser unha salida para moita da xente que compra madeira aquí, a transforma aquí, que teñe que vendela fora. Esa necesidade. Vale, pero como o encadenamento de cousas, vai a cousas moi concretiñas, de como, por exemplo, pois, vai a coñazo, ter que andar dando de alta a parcela catastral cando facemos un permiso de corta, eso non vale para nada, é todo complicar a vida. Bueno, pois o mellor, pensar de outra maneira e decir, bueno, se vai ser importante, e probablemente non por isto, pero tarde ou temprano que o consumidor exixa de onde venga a madeira, máis vale ir implantando sistemas que nos podan axudar a chegar aí. E quen di eso vai dicir con a propia transformación industrial e unha serie de aspectos. Ir un pouco en diante de que poden ser esos movimentos vai che facer moito máis resiliente, por utilizar o palabro, ante os cambios que podan vir.
é moito menos fácil de botar do mercado se outro ten esa posibilidade, porque isto de sempre, se hai un burato e a xente baixa o consumo, vai tirarse de cabeza aos buratos. Virá o sueco e dirá, eu podo te ofrecer todo certificado. E este non. Pídello, e ahora es como non te podo ofrecer. Porque ao final do mercado a xente vai ter que dar cobados para os lados. Porque o problema é ese, cando todo aumenta, capamos todos, pero se hai puntos onde se buratos, pero en xeral a cousa restrínxese, detrás de ali, para vender madeira estará o precio, pero estarán tamén as condicións e estarán as certificacións. Eso é importante. Máis cousas. Bueno, xa os quentei a cabeza un bo rato. Bueno, aquí ahora está cansado, seguramente vendo o periódico e o millón decía, hostia, eso ten que ver con aquelo que decía aquel pirao que veo aquel día, ali, a poñer os mapas. Bueno, pode ser. Agardo que sí, agardo que sí. E como sempre, unha xente que estea no mundo sabendo onde está, sempre é moito máis útil para calquera cousa que alguén que está, bueno, pues a ver por onde lle ven, e nunca entende moi ben o que pasa. O gallá tuvemos a capacidade de influir nalgúns destes factores, todos os que son peores, é moito máis difícil, pero como mínimo estar preparado para o que poda vir. Pues nada, moitísimas gracias.